As aventuras de Minchi. Tiche a comida de Minchi? Sí, está aí na maleta vermella. Veña, xa falta pouco, menos mal. Vaya, que rápido pasan as árbores. Hola, Minchi. Ai, hola. Hoxe toca a viaxe no coche dos López, non? Sí, agora xa me aburro menos cando vou no coche. E ademais, hoxe a viaxe é moi curta. Que ben. Ai, e gústame moito o coche de papá Alfredo. Por certo, quen son os papás dos coches? Minchi, os coches non teñen papás porque non son humanos. Os coches veñen das fábricas. Son como un aparello grande que leva moitísimos aparelliños no interior. Nas fábricas fanse as partes pequenas do coche e únense. Ai, e esas partes pequenas de que se fan? Pois unha das materias primas que se utiliza para elaborar un coche é o ferro. Ferro, e iso que é? Pois é unha materia prima. Pero prima de quen dis que ven sendo? Mellor investigamos para que nos quede claro o que son as materias primas, vale? Vale, sí, investigamos. As materias primas. Unha materia prima é algo que se extrae da natureza e que se transforma para facer produtos elaborados. Hai moitos exemplos de materias primas. Poden vir das plantas, como o algodón, co que se fan as camisetas, ou dos animais. Da ovella sae a lacua que se fan os calcetíns. Tamén, grazas aos minerais como o ferro, se poden facer coches, como o coche de Alfredo. Ah, e hai unha materia prima moi importante que ven dos dinosauros. Grazas aos fósiles que co paso de miles de anos quedaron soterrados baixo terra, hoxe temos petróleo, do que sae, por exemplo, a gasolina para que anden os coches. Ola! Daquela, dis que todo sae da natureza, pero iso é algo imposible. Non, é verdade, totalmente certo, Minchi. Oiches, podemos xogar o xogo das materias primas. Vale, pero como? Pois mira, eu digoche unha cousa e ti tes que adiviñar de que materia prima sae, vale? Vale, mira pro ordenador. Aí vai o primeiro obxeto. Unha mesa. Sí, pero de que materia prima está feita? Ai, pois moi fácil, da madeira das árbores. Moi ben, correcto. Veña, segundo obxeto. Non sei. Ai, espera, unha pregunta. Dime. O colar é dos vos? Sí, é moi bo. Ai, pois daquela se é dos vos hache ser de ouro. Moi ben, Minchi. Sí. Ouro como o da... Oh, Minchi. Achis! A miña armadura de guerreira! Ti sempre inventando cousas, Sí, Veña, o último obxeto. vale. Ai, e iso que é? É unha tubaxe pola que pode ir a auga dunha casa, por exemplo. Pois será de ouro igual co meu disfrace? Non, esta vez non acertaches, Minchi. Esta tubaxe é dun mineral que se coñece como cobre. Vai, Minchi, hoxe aprendemos moitas cousas. Estás algo cansa. Caio co sono. Podes dormir un anaco no coche ata que cheguedes. Verás como se che fai máis curta a viaxe. Anda, parece que Minchi xa quedou dormida. Ben, pois imos deixar que descanse. Felices soños, Minchi. E non pensou que estaba dormida.